O Auditorio Municipal volvía a acoller o tradicional acto de entrega de premios do concurso da Constitución, un certame que este ano celebra a súa edición número 40. Con este concurso, a Subdelegación do Goberno conmemora o aniversario da vixencia da Carta Magna. Aberto ao alumnado de todas as etapas educativas, nesta ocasión, os traballos tiñan que centrarse no artigo 47, o dereito a unha vivenda digna. En total, 1.700 estudantes de centros públicos e privados de toda a provincia presentaron as súas creacións este ano. Hoxe, os premiados recibían o seu recoñecemento. O subdelegado do Goberno en Ourense, Eladio Santos, destacaba a alta participación e a calidade dos traballos presentados para falar deste tema. A banda de música de Barbadas era encargada de pôr a banda sonora ao acto.